Mira, mira, mira. Mira que cousa bonita, Abelino. Eu creo que vai ter que empezar este vídeo, vai ter que empezar. Ah, sí, totalmente. Pois xa Empezámoslo Dios, así. mira, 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 mira. Mira que xuguetona. Esa é a femia. O que se pon de cores é o macho. Sabíalo? Claro, sí, sí, que é máis Moi repoludo. ben. Se sodes unhos presumidos e ela Sí, está sí, sí. rescatando a súa atención. Estará cazando, ou sabe Deus o que fai. Eu creo que está comendo, eu creo que está comendo. pescando, non? Sí, sí, Ela está buscando as habichuelas. as habichuelas. O que pasa Bueno, pois tamén están aí os parrulos, Abelino en plena Praza do Ferro, e imos ir entón ver o espectáculo de Rubén Ríos e da Mariana Carvallal. Vamos a ir ao teatro principal. Eso Esta é. vez non vou decir liceo, vou decir teatro principal para que a xente sepa que alguna vez acerto, que non me Home, confundo sí, sempre. por favor, además ahora que aprendo a acertar mellor. Bueno, é interesante este evento, Un evento porque reúne xente importante, é un evento durante moito tempo, nós todavía non podemos estar porque temos outras obligacións, somos Así é. autónomos, temos que traballar, dirixir, etc. No caso non, que estes días estou de baixa, pero bueno, por eso tamén aproveito para poder disfrutar máis destes actos. E nada, pois parece que fala do asociacionismo, dos seres de ben, desos ben persoeiros, que se ocupan de que outros que igual teñen pois menos posibilidades, pois poidan asociarse e poidan tirar para diante, que ao fin e ao cabo é do que se trata, non? sobre todo neste tipo de enfermidades mentais que se nota tanto cando te agariman. Parece ser que vai haber unha chica que se sinte moi apoiada por a irmá, outra por o colectivo aí de Toen, que están facendo unha labor encomiable, os da cárcere, bueno, esta xente que está sempre pensando nos demais, non? Bueno, nós desde nosa xente do redor está feo que diga eu, pero tamén facemos unha función social. Totalmente. E apoiamos a xente que está ao noso alrededor. Totalmente. A veces xente que tamén ten esos problemas ou outros tipos de problemas. E máis que nada estas cousas teñen que sair do corazón, verdad, Sí, Marina? sí. E nos promovemos non só a cultura, senón que promovemos o amor polos demais. Sí. Esa tenrura que moitas veces, di Marina, que é o que nos xenera compañía, amizade, o que nos invita para tirar adiante. Agora que estou con un problema de saúde, pois sentín ese agarimo de toda a nosa xente que te axuda a tirar para adiante. Entón eu entendo. E como se nota, Abelino, esa forza, esa enerxía que chega dentro do corazón dos demais, verdade, meu amigo? Esa espiritualidade da que ti falas sempre, Sí. que me dixetes que che transmitira a Reina Sofía, Sofía, cando sí. estiveches con ela, Sí. dixetes unha persoa moi espiritual. Sí, sí. Oye, por certo, vou agora aproveitar que estamos aquí, porque me chegaron, e non o digo Por decir. por decir, todo o mundo sabe que eres miña amiga, pero non o digo porque sexas amiga, senón porque é verdade. Todas as novas que me dixeron e todo que me comentaron, que foi un éxito absoluto da presentadora, que o fixo genial, e isto xa me vas a confirmar ti se é verdade ou non, que te felicitou a propia reina. Felicitoute ou non? Sí, é certo. Felicitoume a propia reina. Que ti non o queres decir en público, Sí. pero aproveito agora para decir... Pero bueno, os nosos compañeiros do Banco de Alimento de Ourense, que talla, Que talla, Gran que ali categoría. estaba, porque era o congreso anual, e ali estaba todo España. E Aí que está. talla o noso querido Juan Carlos, os dous, e o noso querido Cecilio. Cuidado que... Bueno, temos que decir que Juan Carlos del Canto é de xente ao É redor. xente de redor, Juan Carlos é xente de redor. E Cecilio Santalices, estaba tamén os Santalices, estaba, Sí, bueno, xente que tamén nos sí. acariña moito a nós na xente do redor. Pues nada, Bueno, pues nada. Por certo, non me dis isto de que eu iba coa carteiriña, coa carpetiña de Orixe, publicidade. Bueno, pues fallo meu, pero para serche sincero foi o primeiro que vin, a carpeta de Orixe. Ixe verde botella. Este é de formación profesional, Sí. a miña parte publicitaria, pois non a dou evitado. Normal. Entón, bueno, minto un pouco, porque ibas moi guapa. Primeiro vin o guapas que ibas e despois vin a carpeta así colgada. Por certo, xo quería dicir, pero agora que estamos en público, podémoslo dicir, nunha das fotos saliches con ela dada a volta. Sei, no. Entón non se vía ben. Sei, no, pero na maioría delas, ali estaba o... Pero para que vexas que me fixei en cada un dos detalles. Moi ben, maravilloso. Nada, deixa dicir unha última cousa. Sí.
hai que suscribirse ao canal Cultura de Marina Sánchez. Dino hasta os patos, os parrulos. Parrulos de Iadan, están suscritos, están suscritos. Así que veña, é un bon momento agora, Bicos para todos. Bueno, pois imos entón ao espectáculo de Seres de Ben. Vamos. Que ti e eu tamén somos Seres de Ben, Somos Abelino. Seres de Ben, temos que ir, non Oye, podemos faltar. nominarannos. Esta vez seguro que nos nomina. Un día destes cae, Marina. Vamos falar con Rubén. Veña. Ese acompañar, ese non permitir que se sinta a súa idade non desexada, eses lazos, eses afectos, esas mans que agariman e que quedan no recordo para sempre. Non deixemos que se vayan. Soa non. Pois estamos nun día de celebración. O Foro Seres de Ben pretende ser unha xuntanza creativa, artesanal, audiovisual, musical de todas esas persoas que fan a vida máis fácil a sociedade a través da creatividade. Creo que estamos nun momento que a creatividade humaniza, creo que estamos nun momento onde a radio é un medio de comunicación tamén moi cercano que acompaña a xente que está nesa gran pandemia chamada soidade non deseada. Entón, hoxe que xuntei aquí para celebrar o final da primeira tempada do meu programa Seres de Ben, que de luns a xoves na Radio Galega na medianoite, por xuntar ao movemento asociativo de Ourense, a esas mentes creativas, artesáns, xornalistas, para celebrar a vida e como ca creatividade podemos traballar por unha economía social, podemos traballar por uns dereitos humanos e todo elo a través da creatividade que humaniza e creo que nos pode salvar nestes momentos. Programa que é todo un éxito, Rubén. Sí, facémolo con moito cariño, escoitanos moita xente. Hoxe a primeira hora da mañá, 9:15, había aquí unhas chea de xente que escoita a Radio Galega, que conecta con outros programas da casa e co programa Seres e que sobre todo se senten acompañados. E creo que iso é o que debe facer unha radio e unha televisión pública, acompañar. Moitísimas gracias, Rubén. Nada, gracias a ti. Gracias a ti. Hola, pois aquí estamos neste foro de Seres de Ben. Eu esta tarde estarei moderando a mesa de innovación e creatividade en asociacións, unha mesa compartida con 3 mulleres de relevancia daqui de Ourense. Bueno, agardamos que sexa un momento igual ou máis bonito que todos os que van pasando ao longo do día. Realmente é un congreso, un foro de debate, de posta en común, falando da asociación, do que é tecer redes, da comunidade, importantísimo, porque a vida, se non nos collemos da man e non nos juntamos e non nos axudamos, non ten valor. Así é, Mariana. Moitísimas grazas. Gracias, Adiós. bonita. Adiós. O sea, eu creo que a primeira oportunidade de traballar na televisión foi naquele momento. Conto porque me deu permiso, Dixo, me podes contar? Entón, eu lembro cando lle fixen o casting, pro papel que fixo despois, ese que tanto ti odiabas. Entón, Rubén entrou a un casting, como entramos sempre a un casting, que é unha proba, é un exame, por dicirlo de alguna forma, moi nervioso, non? E eu, ao ver o que estaba tan nervioso, bueno, dixenlle, Rubén, sai outra vez, respira e volve a entrar, non? Hai algo que é importantísimo na vida que vivimos e que habitamos, que é o estar pendente dos demais, o respirar as demais persoas, o sentir no corazón das outras persoas. Porque iso é realmente o que nos fai humanos. Ao final a vida son uns momentos, pasan rápido, temos momentos de felicidade, temos momentos de enfermidade e o único importante sempre é ter unha man, sí, unha man a que acollernos para camiñar, sí, sempre. Esa man pode ser a nosa parella, a nosa familia, os nosos amigos, pode ser, hai moitas mans, pero é o que é realmente importante. E é